bo día, eh, señor Vila. Non sei se coñece vostede o IES de Souto Mayor, se o coñece físicamente, quero decir, se si estivo ali. Tivo ocasión de estar. Preguntei porque algúns dos compañeiros que están ali decíame que non, que non nos lembraban por ali. En todo caso, eh, entendo que, bueno, como foi o anterior equipo da Consellería, aínda que tamén temos que decirlle que xa non está moi claro na Consellería a vista deste de xogos de tronos nos que andan entre secretarios xerais cale o equipo que asume unha responsabilidade sen cale outro pero en todo caso, se o coñece eu creo que vai ser, señor Vila, moito máis doado este debate se coñece a realidade dos espazos, das aulas se coñece o que está denunciando o claustro, o Consello Escolar as familias eu creo que vai a ser moitísimo máis doado pois que cando menos deste debate pois podamos sacar algo en limpo, algo constructivo e que sexamos quen de darlle alternativas ás familias, ao profesorado, ao alumnado do IR maior que eu creo que é o que agardan de nós e polo tanto vai a por diante toda a nosa vontade de que desta comisión podamos sacar algo en limpo. E, por tanto, o que quería preguntarlle, señor Vila, eh, que pensaría vostede se fose unha familia dun instituto recén inaugurado e súpeto cando ven nos primeiros cursos ve que os alumnos teñen que estar apiñocados nas aulas ata tal punto de que se fai imposível que o profesorado, que o alumnado, poida moverse prácticamente entre pupitres. Que pensaría vostede, señor Vila, se fose familia nun centro no que despois de gastar máis de 5 millóns de euros, como vostede sabe, despois veremos un poquinho en que, nos días de Choiva, por exemplo, os nenos e nenas tivesen que quedar dentro do centro porque non hai espazos cubertos para poder airear cando saen o recreo. Que pensaría vostede, señor Vila, se a súa familia, se os seus fillos, fillas, non, puxe, non puidesen dispoñer nun instituto, insistimos, recén inaugurado, pois libremente das aulas de informática, non dispuxesen de laboratorios por teren que ser reconvertidos moitas das horas en aulas ordinarias, non dispuxesen de aulas de música, esta materia tivese que eh, impartirse perdón, pois nun espazo multiusos, inhabilitando, por certo, que pensaría vostede se en clases eh, nas que conviven 30 alumnos, algúns deles con necesidades, TEAS, TDAH, dislexia, pois non se habilitase o profesor de reforzo que están a demandar, insistimos, instituto recén inaugurado. Eu estou convencido, señor Vila, de dúas cousas, fíxese. A primeira, e agardo que non sexa, non, non perdo esperanza, fíxese, de cal vai ser o seu papel nesta comisión. Eu sei que vostede vai ter que vir aquí a defender o papel da Consellería, Eu sei que vostede vai ter que vir aquí a negar as evidencias que xa non se poden meter máis debaixo da alfombra a respecto do que acontece no IES de Souto Mayor, mas eu tamén estou convencido de que se fose este o caso que eu estou a trasladar, vostede tería exactamente a mesma opinión e pensaría o mesmo do que están a pensar os pais, o alumnado e as familias de Souto Mayor a respecto do que pasa no Instituto. Sentiría a mesma vergoña e a mesma impotencia que senten os pais que nestes días, son eles os que o trasladan, as nais e os pais, cando van á reunións de inicio de curso cos titores e titoras, verifican e ven in situ que é o que está a acontecer con esas aulas, ven cale o nivel de saturación e apiñocamento do alumnado nesas aulas, porque é ali onde se están a levar adiante. Entón poden comprobar eh, perfectamente e vostede eu creo que pensaría exactamente o mesmo pois que lle trasladou señor Vila o equipo directivo que como vostede sabe presentou a súa dimisión ante o inicio de curso e presentou a súa dimisión porque o que les alegaban é que con esas condicións de profesorado e de espazos era imposible organizar o curso isto vostede sabe o señor Vila esta, este, esta información tiberon a vostedes todo, todo este verán. E ante isto, que foi o que fixo a Consellería de Educación? Non facer nin caso as demandas do profesorado, non facer nin caso as demandas do alumnado, non facer nin caso as demandas da veciñanza de Souto Mayor e non facer nin caso a un informe que teñen na propia consellería, que vostede agardo coñeza, sobre a realidade do I, resultou maior e sobre as necesidades que lle trasladan pois, a propia comunidade educativa. Ese documento vostedes estáñeno. Vostedes sabe como a min, o agardo que o saiba, se vostedes preparou esta comisión, ten que saber que o que contempla ese informe e cales son as demandas que lle está facendo, insisto, eh, a comunidade educativa. Nos no simplemente respaldamos unha tras doutra as demandas, as necesidades que está ponendo en riba da mesa a comunidade educativa. E todo isto, señor Vila, sabe como a min cunha situación que puido ser doadamente eh, evitable. Pudo ser evitable e non o foi por dous motivos: por soberbia e por sectarismo. Ese foron os dous motivos do Partido Popular para que unha situación que puido ser evitable non se lle puxera solución. No ano 2015, cando vostedes, vostedes non estaba ainda eh, na responsabilidade que agora mesmo ostenta, pero cando o Partido Popular presentou aquel primeiro informe, do, perdón, aquel primeiro proxecto do Instituto, o proxecto da vergoña, na que vostedes pretendían colar en Sulto maior un instituto de 12 unidades e sen bacharelatos, iso non é algo que diga eu, consta no rexistro de entrada do Concello de Souto Mayor. O proxecto que vostedes presentaron naquel entón era un proxecto de 12 unidades. Que foi o que aconteceu, señor Vila? Que ante aquela vergoña e ante a, bueno, pues a resposta que a veciñanza de Souto Mayor deu que a comunidade educativa escandalizada con aquel proxecto deu, vostedes tiveron que recoller carrete. E cando nun pleno do Concello de Souto Mayor se numeraron e insto a que este en ocasión está colgado, pode velo tamén eh, bueno, a través do formato audiovisual, se enumeraron por parte da nosa compañeira Olayo Belleiro un tras doutro do os problemas que se poderían e que tristemente se deron a posteriori de non se modificar aquel proxecto e adaptálo ás necesidades do centro, pois todas esas conexións deronse unha detrás doutra outra. E vostedes non fixeron nin caso. Naquel entón o prioritario era cortar cinta pasando por riba das necesidades e da realidade que había da veciñanza de Souto Mayor. Que o que pasou? Que no mesmo espazo que vostedes tiñan habilitado para un centro de doce unidades e para dar cumprimento á normativa do Estado das condicionantes mínimos do Instituto, implementaron un Instituto que finalmente foi de dezaseis unidades. Claro, isto é a cuadratura do círculo. A realidade é a que é. Legislación que se incumple agora, eh? Despois falaremos disso se temos ocasión a réplica. Estou convencido que vostede fará referencia ao, a ese decreto cento, falo de memoria 132-2010, corríxame, ao Real Decreto de Condicionantes Mínimos do Instituto. Veremos despois se se está cumplindo ese Real Decreto ou non, pero está claro que o que había é que hoxe por hoxe eh, as consecuencias disso pois que son evidentes. Estamos a ver que catro departamentos de sete metros cuadrados para 42 profesores, señor Vila, parecelle que é algo razoable. Iso que vostedes están dicindo que é a calidade educativa, non é xe no maior. Unha sala de profesores na que non colle ni a metade do claustro, señor Vila, parecelle que iso de recibo. Parece que o alumnado de Souto Mayor, que a comunidade educativa de Souto Mayor merece iso. As dificultades e a imposibilidade de no futuro e agora coa nova normativa educativa, a nova lei educativa que se vai a permitir de ofertar FPs básicas, se xa cual se xa, iso parece xa razoable. Que non teñamos espazos para ofertar ese tipo de alternativas. As dificultades que xa deron este ano, sabe vostede como a min, e non pregunte xa, señor xefe territorial de Pontevedra, para implementar a diversificación curricular, xa non falamos das ofertas de bacharelatos que están absolutamente condicionadas polos espazos, Parecelle razoable, señor Vila, nun instituto recén inaugurado no que gastaron máis de cinco millóns de euros. Parecelle que é de recibo que as pais senais teñan que ser atendidos nun espazo habilitado no corredor, que tiveron que pagar o propio centro, por certo, porque vostedes tiñan ali habilitado unha especie de zulo sen ventilación para recibir os pais. Parecelle vostede de recibo que non haxe un salón de atos no que se poida meter o alumnado, que non haxe pistas cubertas, e iso, por certo, contempla xe no real decreto. A vostede parece de recibo que, a pesar do que se lle dixo, de que se trasladou, estamos a falar dun centro coa matrícula colapsada apenas dous cursos despois de inaugurar. Ten que ir rematando, señor Vila. Remato, presidente, mire. Vostede sabe como a min, señor Vila, outra cousa que entendo cal é o seu papel aquí. Que o exercicio de irresponsabilidade que tivo Partido Popular con este instituto é de libro. Entón, nos o que lle pedimos é que asuman que iso foi unha responsabilidade e que poñan solucións para que a comunidade educativa non teña que atoparse nesta situación. Que se sumen a todo o mundo, eh? que se sume ao que está dicindo o claustro, que se sume ao que está dicindo o Consello Escolar, que se sume ao que tivo que dicir a o pleno municipal de Souto Mayor, o propio PP de Souto Maior, que tivo que recoller carrete e asumir o que é unha evidencia. O que lle pido, señor Vila, é respeto pola comunidade educativa de Souto Mayor e, sobre todo, solucións. Mais nada, moitas gracias. Ben, pues, señor Vila, pois xa que vostede insiste niso, pois falemos de seriedade, falemos de rigor e falemos de datos. Acaba de... É que o nivel de desconhecemento que vende a Mosar sobre a realidade do Instituto de Souto Mayor é de verdade para facelo mirar. Vostede fala de laboratorios, de que conta con dous laboratorios. Vostede sabe que eses laboratorios teñen que estar habilitados moitas horas como aulas ordinarias. Que nos está dicindo? Ven aquí a decir que hai dous laboratorios obviando cal é o uso que se está dando eses laboratorios. Vostede ven a falar aquí, conta con aula de música. Vostede sabe onde se está impartindo música agora mesmo, señor Vila. Un espazo multiusos. Que nos está a decir? Vostede fala de dúas aulas de informática. Pero se unha desas aulas de informática tivo que ser reconvertida en aula ordinaria, que non collían, que non tiñan espazos. E vostedes deben falar de seriedade, de rigor e de datos cando amosa a quien se parlamentaria un descoñecemento de tal magnitude a respeto da realidade do IRS Uto Mayor. Secretario será o técnico da Consellería de Educación. E ven aquí a poñer en evidencia o nivel de descoñecemento que acaba de poñer a respeto do IRS Uto Mayor. Pero claro, cando vostede, fíxese a, a, coherencia do seu discurso, ven a dicir que é un centro adaptado ás necesidades. En a metade do seu discurso, vostede mesmo ten que recoñecer que nun instituto recén feito, recén inaugurado, teñen que poñer biombos para habilitar espazos. Señor Vila, a ver, moi, moi, moi previsores non parecían, moi rigorosos non parecían. E despois, claro, é que vostede vennos aquí a dicir que isto pois é unha cuestión, unha teima, unha obsesión, creo que dixo do BNG, se non me engano, verdade? O Consello Escolar está obsesionado, señor Vila. Di exactamente o mesmo que nos. Exactamente o mesmo. O claustro, señor Vila, que amosou este posicionamento, está obsesionado. O equipo directivo está obsesionado, señor Vila, que lle mandaron un documento pedindo exactamente o mesmo que pedimos nós. ¿As familias están obsesionadas, señor Vila? Como pode decir iso? Cando é algo... Volle decir máis. Os seus compañeros do Partido Popular de Souto Maior que tiveron que recoñecer no pleno que isto era unha obviedade, están obsesionados. É que é unha falta de respeto absolutamente intolerable, señor Vila. É máis, pero que... Despois venos a decir que ata yo agradezo, non? que claro, que no BNG, eh, pues claro, que temos isto como unha bandeira, non? Eh, obviamente. Hai 20 anos que o temos. Dende que Lois Ovelleiro, un compañero imprescindible para nós, iniciou a batalla para que Souto Mayor tivese o instituto que merecía. Traballo que se habilitou durante o bipartito e se parou ano que se empezou no bipartito e se parou no ano 2009. Por tanto, que nos está a decir? E claro, despois, é que nos falan da realidade demográfica, da perda de... bueno, de, de de alumnado, é que, digo máis, é? Eh? Esta, por suposto, que é a realidade que estamos tendo de perda de nacementos. E como sigan coas políticas do Partido Popular e do Souto Mayor, moito peor será o caso. Porque é certo que iso é unha evidencia. A perda de natalidade que está vendo en todo caso. Aquí estamos a falar de necesidades que van moito máis alá do número de, alumnas que, de alumnos e alumnas que entre, señor Vila. Podemos, con estas condicións, e independentemente de cales esas agarrateos eh, a futuro, ofertar, por exemplo, formación profesional básica neste instituto. Vostede sabe a odisea que é para un alumno de Arcado Souto Mayor ter que desplazarse a Pontevedra, a Redondela, para cursar formación profesional básica, por exemplo a esas idades. Pero que nos está a decir? Isto é unha demanda da comunidade educativa que o BNG, por suposto, acompaña e comparte. Pero claro, eu que insisto, non perdo esperanza de que podamos sacar algo en limpo disto, pero claro, cando vostedes atreva a decir que, vost... que hai un cumplimento pois, da legalidade do Real Decreto, mira, vou ler punto por punto, o sea, literalmente, sen poñer nada, o que di o Real Decreto 132-2010, e vostede dime, dirame, se cree que no IR Souto Maior se contempla isto. Fíxese, os centros docentes que imparten a educación secundaria deben contar con artigo terceiro punto E, sala de profesores adecuado ao número de profesores. Non colla metade do claustro, dixo o equipo directivo, que lle presentou a súa dimisión, por certo tamén dimiten por obsesión. Vai rematando, señor Lourenço. Remato, presidenta. Pero fíxese, espacios apropiados para reunión das asociacións de alumnos pais e nais. Dígame onde están. Dígame. Isto é o que dei o Real Decreto. Un patio de recreo parcialmente coberto. Pero que nos está a contar? Iso que está contemplado no Real Decreto. Que sabemos ler e as familias saben ler. Eu, en todo caso, señor Vila, remato, presidenta, creo que as necesidades son obxectivas, compartidas por toda a comunidade educativa, só so as nega a Consellería de Educación. So, todo a veciñanza de Sotomayor son conscientes de que temos un problema e creeme que ímolo resolver. Ímolo resolver traendo isto ás veces que sexa necesario a este Parlamento, o Pleno Municipal, e se non nos queda máis alternativa, señor Vila, teremos que facelo defendendo na rúa. Mais nada, moitas gracias.